Afogo na malvasía das túas desembocaduras e emborráchome de vida. Coome en ti polos recantos da permisividade, polos recunchos da compracencia, por esfiañar os meus dedos nos teus. Coome en ti por ti, pola túa devalada resistencia. Arrío nesa cálida profundidade e vogo ata encallar. Prendolle lume a mastros e bandeiras se me sinalas o lugar exacto onde conflúen as correntes, onde te atope ceibe, onde aínda na derrota non te mostres débil e desaparecer na espiral incontrolable das mareas, na renuncia a manter o control da situación. Quen querería ser razoable cando pode? Quen querería ser razoable cando pode mergullarse contigo en ti? Quen querería simplemente ser